Benvidos e benvidas a este programa especial sobre as letras galegas 2025. Este ano 2025 a Real Academia fai unha homenaxe moi especial e inusual. Homenaxea a un grupo de mulleres que coa súa labor potenciaron e dinamizaron a nosa lingua, as cantareiras. Con esta homenaxe se fai especial fincapé a poesía popular oral galega, representada nas figuras de diferentes mulleres que coas súas letras e música foron garantes da nosa cultura popular transmitida por medio de cantigas e bailes. Así pois, este ano búscase poñer en valor o labor dunhas mulleres que foron as gardiás da nosa lingua e cultura popular e que grazas a elas podemos coñecer parte da nosa historia como pobo. Prudencia, Asunción, Manuela, Adela e Teresa son coñecidas como as pandereteiras de Mens, en Malpica de Bergantiños. Traballaban na terra e formaron un grupo de cantareiras e pandereteiras. Comenzaron a tocar nas reunións e nos seráns da contorna e pouco a pouco foi medrando a súa sona. Chegaron a tocar no Teatro Colón da Coruña ou facer xiras por Francia, Portugal ou Arxentina. Rosa e Adolfina Casás son de Cerceda. Eran moi coñecidas polas pezas que cantaban. Por último, Eva Castiñeira naceu en Agrazón, Muxía. Foi a primeira pandereteira en gravar un disco e tamén en subir escenarios folk xunto ao grupo Milladoiro. Este ano, e tendo en conta esta homenaxe tan especial, contamos na nosa escola coa visita dunha cantareira fantástica. Ela é cantareira e percusionista e forma parte do grupo de gaitas Airiños de Fene. Tamén é membro das cantareiras Xirifeiras e das Netas de Quen. Ela é Uxía do Val e viu a nosa escola a contarnos e ensinarnos a gran importancia das cantareiras para a nosa cultura e lingua. Ademais de falarnos de moitas curiosidades sobre elas, sobre os instrumentos que tocaban e sobre as cancións que cantaban. Deixámosvos un anaco da xornada especial que vivimos. Que vivan as cantareiras! Toda esta rapazada aquí. Pero, mirade, eu estaba na miña casa a prepararme para ir á festa e aparecen todos estes nenos e nenas. Pero, onde estamos? No cole. No cole. Pero en que ano estamos? Quenes eran as cantareiras. Sabedes que tiñan tamén as cantareiras de especial? Ademais do que compoñían e todo iso. Cantaban? Si, cantaban moi ben. Pero que ademais tiñan unha cousa moi importante. Era que tiñan moita imaginación. Sabedes por qué? Porque non cantaban así solamente, que tamén, sino que construían os seus propios instrumentos. Propias cancións. E sabedes que? É que non sabíamos música. E non tiñamos a sorte que tedes vos, que estades aquí no cole. Porque nós tiñamos que traballar todo o día. Todo, Mira, eu me levanto, estirome ben, poño a roupa, baixo, prendo o lume, fago o pan, logo saio, collo as vacas, vou ao monte cas vacas, vas ao monte cos papás? Non. Bueno, pois eu vou cas vacas, volvo, e ainda cando volvo, teño que facer comida, teño que sachar a terra, teño que plantar o millo, as patacas. É dicir, nin un minuto libre. Bueno, pois ainda así, as cantareiras cantábamos durante todo o día, e os domingos, o día da festa, o que máis. Entón, sabedes sobre que compoñíamos? Vou ir pasando, porque esta é ben gordiña, para non pasar frío. Pero sabedes unha cousa? Que pica as pernas. Que madre mía! E pesa un quintal. Pinta de que sí que pica. Pica. Logo por aquí... El bolso.
Sí, ou usamos A carteira. Faltriqueira. Justo lo que dije. Parecido. Faltriqueira, que onde tratamos pois as nosas cousas, o meu paño para os moquiños e esas cousas, sabes? Ben, logo pola parte de arriba, que temos? Mirad, aquí escondidiño, temos o xustillo, que é como un chaleco, para apretar ben a cintura. Logo temos o mantón, que é esta cousa de flores. E sabedes unha curiosidade? Non a comprábamos en Zara, sabedes? Nos collíamos flores do campo. Una bandera. Ay, esto sí que sabíades, Yo claro que lo sé. Pero, ¿de esto sabéis qué es? Ah, y por qué. ¿Sabes? ¿Tú sabes? Sí. Sí, todo, pero estas cosillas color gris. Esto se llama ferreña. Que o que fai que sabéis así. E sabedes como está a fer? Con estas latas e unha lata de pimentón. E recortábamos circuliños e xa tiñamos unha pandelleta. Sí? Pois mirad, tamén poñíamos o morteiro. Piche de logo unha vez. Sí. Aquí metemos o allo, por exemplo, e o aplastamos para facer as salsas na casa. Sí? E o tocamos. Mirade que máis. Temos por aquí unhas... Sí, unhas punchas. Claro, e facíamos... Anda, é que de todo se pode sacar música, verdad? Mirade, que teño máis cousas. Sabedes o que é isto? Sí, máis ou menos. Máis ou menos. Pois mirad, tamén o tocábamos. É horrible, verdad? Toca moi forte. Pero tamén sirve. Vamos a seguir. A ver. Sabedes que isto? Unha botella de cristal, que era de anís, para facer o que comemos agora en carnaval. As orellas, os freixós. E mirade. Claro, pero non quero rompela, que é un instrumento. Por que vamos romper? Non. Claro, pero así vamos. Seguimos. Mirade por aquí. Esto sí que non sabedes que é, a que non? Pois mirade, antigamente... máis ou menos, sí. Antigamente non había lavadoras. É dicir, manchamos a roupa e tiñamos que ir ao río. Entón, usábamos esta táboa, a poñíamos no río, poñíamos aquí o xabón, entón, poñíamos aquí a roupa e facíamos así, para limpar a roupa. E un día dimos conta que tamén nos servía para tocar. Mira. A que está guai? Boa, verdade? Veña, vamos a seguir. Estad atentos, que logo vades ter que tocar vos. Estad atentos, Mirad, esto é unhas piñas. Pois tamén as podo tocar. Mirad. Aunque nunca pensades que unhas piñas se podían tocar. Sí. Pois agora podedes ir a dar un paseo polo monte, coller unhas piñas. Hola.
pais a coller as que ten, Que pois ves. Vale, moi ben. Vamos a recapitular. Quenes éramos as cantareiras? As mulleres que? Ben. E que usábamos para cantar? Pero eran mercados? Ah, ben. Moi ben. Pois entón, agora... Vale. Ben. Empezamos, vale? Un dar indicación de como tenéis que facer, ¿sí? Latas. Chupao. Pum, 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 pum. Vale, moi ben. Unha e dúas. Controladísimo, perfecto. Punchas. Pinzas, folicolas. Perfecto. Vamos probar. Vou cantar a estrofa e tedes que cantar despois comigo, ¿sí? Eso, pinzas como Nicolás. Da bandada do río, pinzas como Nicolás. ¿Sí? Vamos a hacer outra vez, que non me quedou claro. Da bandada